O Concello de Ribeira lanza unha enquisa para que a cidadanía faga as súas achegas para a antiga nave de Cerqueira, estará aberta ata o 7 de agosto. O pasado 24 de xullo abriuse unha enquisa participativa sobre o futuro espazo municipal da antiga conserveira Cerqueira. O Concello de Ribeira optou por esta alternativa para coñecer as achegas da cidadanía mentres que traballan na recuperación e activación desta nave. Hoxe podemos decir que xa estamos traballando no que é esa Pai Edil, unha Pai Edil que ten Cerqueira como epicentro do que é ese proxecto de máis de 10 millóns de euros e que, desde logo, ten que empezar a casa, aínda que empezar por onde hai que empezar, neste caso o que queremos é contar coa participación veciñal. Desde o primeiro momento tivemos claro que o destino da conserveira Cerqueira tiña que ser un espazo multiusos, un espazo no que se puidese conxugar a tradición, o patrimonio, a cultura, o deporte, o eido social, o encontro da veciñanza, en definitiva. Así o seguimos mantendo. Dentro do obxectivo de facer de Cerqueira un espazo cultural e multiusos, o Goberno municipal quere escoitar a xente. Queremos que os veciños nos aporten as súas ideas porque, efectivamente, moitas veces se nos poden escapar cousas que son vitais e que poden ter moitísima relevancia no futuro dun inmoble que é unha das grandes apostas deste Concello. Polo tanto, desde o venres pasado e ata o venres día 7 de agosto vamos a ter aberta esa enquisa que poderán acceder todos os veciños que queiran participar a través de www.ribeira.gal e que estaremos encantados de escoitar. A veciñanza deberá ter en conta antes de responder á enquisa que se trata dun edificio catalogado como tradicional e como tal ten unha serie de restriccións. Con respecto ao que é patrimonio, porque hai que respetar, como non pode ser de outro xeito, que é o que queremos, respetar a fachada, respetar o que é toda a súa parte interior, que realmente é a beleza, é o importante, é o esencial do inmoble, esas cinchas que ten. Eu creo que o que hai que ter en conta é que Cerqueira ten que manter a súa esencia na totalidade e a partir de aí todo o que a veciñanza este disposta a aportar benvido será. Afirmou que hai que ser realistas e descartou destinar o edificio a unha residencia de maiores. Dentro de todas esas oportunidades que se nos abren con esta enquisa e con este proxecto de espazo multiusos, a min sí que me encantaría que os veciños de Bandourrío, os veciños do noso municipio tivesen a palabra. Creo que é fundamental para que o proxecto acabe as expectativas de todo o mundo escoitar. É fundamental escoitar para acertar, e iso é o que estamos a facer unha vez máis. A enquisa participativa estará aberta ata o vindeiro 7 de agosto na web municipal.